volvemos outra vez a seguir apostando pola innovación. Seguiremos cumplindo os nosos compromisos de innovación hoxe cunha nova liña de axudas para financiar contratos programa nos centros tecnolóxicos. En total, un investimento de 4,5 millóns de euros, nova liña de axudas para asegurar o financiamento dos centros tecnolóxicos dos próximos anos con financiamento estable tanto centros tecnolóxicos como centros non universitarios.